Armadores de cerco en contra do reparto do bocarte e da xestión do xurelo. Este segundo peixe está a escasear no mar, o que obriga os cerqueiros a amarrar. Unha das especies obxectivo do cerco galego é o xurelo. Sen embargo, a súa sobrepesca provocou que nos últimos 2 anos a flota non puidera pescar este peixe azul na zona 8A. O sector está a notar a falta de cota de xurelo, polo que algúns barcos están a optar polo amarre ao non haber alternativas de pesca. Nós conseguimos en Bruselas 700 kilos por tripulante. Lo tiraron abajo, primeiramente botaron aos 2 da cerga fora, para botar todo abaixo, pois agora está todo abaixo. O que pesca 20.000 ou 30.000, o caladero non está para eso, porque, sabes, senón non amarraban os barcos, Os barcos se amarran é porque non collen peixes no mar. Aquí non amarra a xente de chulería, porque os barcos non cobran nada. A mellor a xente, algún, pode cobrar o paro, pero o barco non. Bueno, pois iso é o que trae. Tiraron o xurelo abaixo, pero tiraron os mariñeiros, que non tirou a administración, E apunta que na actualidade non se está a ver xurelo no mar. Non hai xurelo, aquí non. Estou-che dicindo que se houbera xurelo, non amarraban os barcos. Que lle toca a un barco ou 2, pero a lotería toca uns cuantos, pero comer ten que comer o pueblo inteiro. Bueno, pois isto é o que fai. O armador sinala que unha das ferramentas que se podería usar no sector sería o transbordo de especies. Cando deixamos a cerga, o único que nos faltaba para poñer ben no mar era poder transbordar. Transbordar é o seguinte: ti agora collestes e colles máis do cupo, pasas a Madrid e mira, tanto meu é tanto que levo para tal barco, ou senón teñenche que deixar transbordar nun abrigo. Bueno, pois neste momento está. Bueno, pois iso hai que luchalo, e hai que ir a Madrid, hai que ir a Bruselas, a machacar, bueno, pois era o único que faltou. Pois todo o que tiñanos feito, que era cupos, que é salvación, porque nós temos unha cousa. Ti preguntas a todos os pescadores, cantos hai a todos os armadores, que tal funciona a campaña da anchoa? Oh, unha maravilla. Está sen repartir, queren a repartir, porque tamén a queren vender, Algo no que ele está en contra, polo que pide a implicación política para que cambie a xestión do bocarte. Partidos como valen os votos de esquerdas, de direitas, de lado, do outro, hasta valen os que están roubando agora en Valencia. Vale aquí vale todo neste país. Bueno, por iso te que collen, e agora tiñen os cupos, que é como hai que facer, é funcionar. Bueno, pois xinda o cupo que temos, que é o cupo do Bucareu, ainda están para repartir. E na lei de pesca, ven que non queren armadores de sofá. Nunca tantos houve.